mellor. Bueno, benvidas todas e todos, moitas grazas por estar hoxe aquí, benvidas as institucións, autoridades, xogadores, exxogadores, todas as federacións deportivas que estades aquí representadas. Voume presentar antes de nada, eu chamo-me Esther, igual me coñecedes polas redes sociais ou pola televisión. Moi probablemente, ou, bueno, casi seguro sexa hoxe eu a persona que menos coñecemento teño de deporte e de fútbol en xeral. Pero teño vos que dicir que, bueno, faime moitísima ilusión, estou moi orgullosa de poder presentar este acto porque o que hoxe se vai presentar aquí vai moitísimo máis alá de fútbol, bueno, abrangue todo o deporte galego, así que o que hoxe vos imos contar aquí vai significar moito para o deporte galego e para Galicia, así que, bueno, pois para min é un orgullo enorme acompañarvos. Bueno, hoxe vamos vivir un antes e un despois. Fai 2 anos celebrábase ese centenario do Celta, e hoxe, pois, digamos que se van a sentar as bases dos próximos 100 anos deste club. Como imos un pouquiño falar do pasado, de onde vimos, e sobre todo vamos facer unha visión do futuro do Celta, pois que mellor que empezar tamén mirando cara atrás, mirando cara ao pasado e cara á tradición. Como podedes comprobar, estamos hoxe aquí moi ben acompañados por estes grandes músicos, aparte de ocupar moito no escenario, son enormes, eles son de Seu. Bueno, pois con eles imos abrir este acto. Vou pedir un micrófono porque vamos falar un pouquiño antes de comezar con esta peza musical, que, por certo, nos van a interpretar Ciclotimias, e vamos falar con Anxo Pintos, que é o presidente da Fundación Son de Seu, porque, bueno, el comentoume antes de comezar que ve moitos paralelismos entre Son de Seu e o Celta. Entón, bueno, pois a ver o que nos conta. Pois algún hai, porque ao final somos unha orquesta de canteira, a canteira da Escola Municipal de Música Folk Tradicional. O 98% dos músicos de Son de Seu están fornecidos por esta escola. Hoxe estamos unha representación dos 50 músicos que formamos a orquesta e, en segunda instancia, porque Zetangana pasou pola escola un par de días, estuvo un día no ensaio da orquestra e nun momento dado do ensaio levantouse e dixo: "Epa, podedes repetir isto que acabades de tocar?" E iso que repetimos, que era un fragmento das arpas deste tema que vamos tocar agora, está agora mesmo no himno, na Olivera dos 100 anos. Así que un cachiño de Son de Seu está no himno do Celta e iso tamén nos, digamos que nos dá cubillo dentro deste acto. Moi ben, pois moitas grazas, Anxo, grazas Son de Seu por estar hoxe aquí presentes. Repito que vos podedes achegar para darnos calor entre todos e para disfrutar desta primeira peza. Con eles arrancamos, van a interpretar Ciclotimias, e Son de Seu. Aplauso para eles.
Pois moitas grazas son deseo, despois ao final de todo volveremos disfrutar con eles doutra peza. E antes de continuar, pois quero comentarvos que entre o público está o escritor vigués de Freds, así que creo que vai estar tomando nota de todo o que vamos contar hoxe aquí e despois, ao final, compartirá connosco un texto onde el reflexionará sobre o proxecto que hoxe se inicia. Bueno, se botamos a mirada cara atrás, se nos poñemos nese pasado do Celta, lóxicamente temos que mencionar a Handicap, a Manuel de Castro, porque, bueno, pois el foi un dos principais artífices e creadores pois, do Celta, non? Bueno, el era un home polifacético, pero ademais de ser un apaixonado do fútbol, era un apaixonado do deporte en xeral. En concreto, pois tamén lle gustaba moitísimo o atletismo. E hoxe entre o público tamén temos ao seu neto, así que vou non convidar a que suba, que está aí cas nenas. Si queres traer as nenas tamén, Aí ven. Pois aplauso para Juan de Castro. Sube, si queres mellor por aquí, e collemoslle un micrófono, si. Como se chama ela? Bueno, pois aquí temos a Xulia e a Juan de Castro. Toma o micrófono. Que tal? A bisneta. A bisneta, moi ben. Queres dicir algo tú? Bueno, pois quedamos así. A ver, ao teu avó chamaronlle tolo no seu momento, como que facía unha tolemia xuntando eses dous equipos que chegaron a ser o Celta. Como foi eso? Pois sí, parece, bueno, esa vertente visionaria, non? Eu creo, como apaixoado do fútbol, ou eu creo que concluíu daquela que era o mellor para Vigo, que era o mellor para facer o mellor equipo e competir. Ata onde eu sei, creo que ese era o seu afán de buscar máis competitividade cos equipos de Galicia e de España. E como estaba comentando eu antes, que el apaixonáballe todo o deporte, non? Hoxe máis que nunca cabe destacar a súa figura, máis alá de todo o que fixo el, precisamente por o que hoxe vamos presentar e polo que supón este proxecto para o mundo do deporte en xeral e non especificamente solamente para o fútbol, non? Sí, ata onde eu sei, polo que me contaban, sobre todo a miña tía, o meu pai, que o atletismo era unha das súas paixóns, o ciclismo tamén, e logo, bueno, o olimpismo en xeral, a xente que lle gusta o deporte gusta lle ver aos mellores, non só aos seus, aínda que preferimos que gañen os nosos. En ese aspecto creo que era unha inquietude enorme a que tiña por todo tipo de deportes. Dicías que era un visionario, pero sei que tamén era un visionario do marketing, porque a min non sei quen me dixo que foi o creador dos derbis. Bueno, es que ademais creo que tamén é acaído mirando agora a tremenda infraestructura que temos aquí. Creo lembrar tamén que era un dos impulsores da construcción de Balaídos e daquela, o que era Balaídos a nivel estadio, a nivel nacional, eu creo que estaría contento por ver que esa vena ambiciosa, inquieta, segue perenne no Celta actualmente. Así que crees que estaría orgulloso do que hoxe se vai sementar aquí e vai comezar a andar? Eu creo que non podería chegar a imaginar o mellor un Celta para xogar en Europa, xogando así de ben, e logo con todo este poderío, non, que agora luce. Moi ben, pois moitas grazas, Juan, e Xulia tamén. Si che parece, vemos todos xuntos, non pasa nada. Graciñas. Un aplauso para eles. Imos ver todos xuntos un vídeo que ten sorpresa ao final, así que moi atentos. Vémolo. Cando empezamos a soñar co lugar onde construir o Celta dos próximos 100 anos, pensamos que debería ser grande, moi grande. Tanto que resultase inalcanzable o no sería suficiente. Tanto que fose irracional. Queríamos mostrar o noso xeito de loitar contra o fracaso. Queríamos sentir o medo xigantesco, o inabarcable. ¡O no estaría a la altura! Acusáronnos de románticos, de visionarios, de idealistas. ¡Idealistas!
y canto máis nos cuestionaban, Más seguridad teníamos de que ese era el camino. se te guías polo mapa, só chegarás ata o último destino marcado. Nós queríamos chegar máis lonxe. Onde hai dragóns. Este é o inicio de Celta 360, o proxecto deportivo máis grande feito nunca dende Galicia. Agora chámannos toros. Dentro duns anos pareceralles pouco. Pois aí está, o que coñecíamos como GS 360, a partir deste mismo momento pasa a ser Celta 360. Aí o temos. Un proxecto, como vimos dicindo, pois que non solamente vai significar moito para o Celta ou para o fútbol en xeral, sino para todo o deporte galego, incluso para, bueno, o interese autonómico de Galicia. Agora van subir ao escenario 4 persoas que, a priori, quizáis pensades que non están moi vinculados co fútbol ou co Celta. Pero seguramente eles de pequenos, igual en algún momento soñaron con marcar goles ca camiseta celeste, pero a vida e o seu talento levounos por outros camiños e igualmente fixeron historia no mundo do deporte. Vounos chamar e que vayan subindo, eles son Rodrigo Corrales, Teresa Portela, Pepe Casal e María Araujo. Forte aplauso para os 4. Bueno, somos 4, temos 2 micrófonos, así que deixo nas vosas maus que decidades como repartides os micros. Douvolos a vos, por exemplo, e xa ides pasándollos. Bueno, benvidos e grazas por estar hoxe aquí. Antes de nada, quero preguntarvos a, persoas deportistas tan importantes como sodes vos, que de importante é para un deportista soñar. Xa que hoxe estamos poñendo estas bases deste proxecto que tamén en algún momento foi un soño, como de importante para vos soñar para cumprir as vosas metas? Bueno, moi boas tardes a todos. Pois soñar é moi importante, porque eu penso que é a primeira pedra, o primeiro paso que un ten que dar. Primeiro ten que soñar, visualizarse onde lle gustaría chegar e a onde querer ir, e penso que é fundamental, e a partir de aí, de donde un está, marcar un camiño, un recorrido para poder chegar a cumplir ese soño. En ese camiño, evidentemente, non só é necesario soñar, nese camiño, pois ao final o que ten que haber é o traballo, o esforzo, a perseverancia, a estrategia e todo un cúmulo de traballo e de xente, de institucións, de xente que acompañe, que faga todo o posible para poder conseguir finalmente ese soño. Voulle preguntar ahora a Rodrigo, porque creo que ves recentemente dunha lesión, pode ser? Bueno, boas tardes a todos os presentes. Sí, foi o ano pasado que, sufrí unha doenza aquí nas costas e ao final, son momentos, que xusto antes dos Xogos Olímpicos, un momento, sobre todo a nivel físico, bastante difícil, pero a nivel mental tamén, porque cando estás preto de chegar aos Xogos Olímpicos, pois pensar que o mellor se te escapan, pois grazas a todos, a axuda de todo o corpo técnico, de todos os meus compañeiros, ao final saiu ben, puiden estar en París a cadar a medalla de bronce e ao final, todo o que estamos abrindo aquí, toda esta axuda que van a ter non só os futbolistas, senón os deportistas da rexión, pois estar acompañados a nivel físico, a nivel psicolóxico, para que ao final estos soños dos que falaban Teresa, pois se cumpran e todo saia ben. As lesións son unha das moitas dificultades que poden ter os deportistas. Pois outra pode ser a falta de infraestructuras. O que hoxe se vai comezar a construir aquí, pois vai un pouco en relación a iso. Non sei se algún de vos que ainda non tomaste esa palabra me quere comentar como se afronta esa falta de infraestructuras e, o que vai supoñer este proxecto. Bueno, eu lembrome, boas tardes a todos. Eu lembrome da miña primeira etapa de atletismo no Real Club Celta, nas pistas de Balaídos, donde tiñamos que andar regando ben as curvas, porque eran pistas de ceniza, e había que preparalas, e como non había infraestructura, éramos os atletas os que tiñamos que andar ali
coa mangueira e, sobre todo, con pisón que pesaba moito, para que a pista quedase ben para o domingo e para que o impulso non levantara un burato. E agora, ao ver isto, como celtista de toda a vida, afortunadamente teño insignia de oro e brillantes do Celta, como celtista de toda a vida, pois a mí me parece unha infraestructura que trascende o ámbito local, o ámbito autonómico, o ámbito nacional. É unha infraestructura de carácter internacional. Eu estou en Mondariz con un campus de baloncesto con Fernando Romay e ali hai chicos de Japón que veñen a adestrar aquí. A importancia que ten isto non somos conscientes todavía do que pode representar este proxecto e dou enhoraboa a presidenta do Celta e eu sigo dicindo o presidente, o seu pai, como autores deste proxecto que é un orgullo para toda Galicia e para todo o celtismo. Bueno, María, tú ves do mundo do baloncesto, pero tamén quero que nos deas a túa visión como este gran ecosistema que, como dicimos, pois vai ser un pulo moi grande para todo o deporte galego. Cual é a túa opinión sobre o que vai supoñer isto para o deporte? Bueno, buenas tardes primero. Bueno, yo creo que al final como deportista, esto, aunque no sea mi disciplina en este caso, creo que es algo que inspira también, ¿no? Para que todos los niños y niñas que juegan al fútbol o que incluso hagan otros deportes, pues puedan tener la oportunidad de lo que va a ser tener estas instalaciones, tener todos los profesionales que implica tener alrededor. Pues creo que algo como gallega es también un honor y que un poquito de envidia sana también se tiene, que al final pues siempre es bueno, ¿no? Venir aquí, venir a respirar este ambiente de deporte, ¿no? Y también, pues como hablábamos un poquito antes de subir aquí, que nos explicaban el proyecto de todo lo que se va a hacer y se te cae, ¿no? Un poquito la babita de envidia, así que yo creo que es un proyecto que va a inspirar también a que muchos niños y niñas sigan haciendo deporte, que sea una disciplina en la que siempre desde pequeñitas, yo en el aspecto femenino voy a hablar de que pues no siga habiendo muchas niñas que vean que esto puede ser su futuro, que sea inspirador y que sigan, como dijiste, años soñando, que soñar con esto alrededor también siempre es más fácil y lo hace más bonito. Y yo creo que va a ser un proyecto que tanto aquí a nivel local como también a nivel autonómico, como decía en español, va a ser algo muy chulo y poder estar aquí cerca para verlo también es especial. Pois xa que falar das nenas en xeral, bueno, pois esa canteira, eses soños que poden ter moitos pequenos, que poden chegar a conseguir, vou vos pedir antes de que baixedes que me comentedes que é o que sentides cando vedes aos canteiráns chegando a Europa, por exemplo. Bueno, ao final é un orgullo, non? Cando como espectadora queres ver deporte, ao final hai un sentimento, non? Que che fai de pertenza, non? De pensar, son dos nosos. E sobre todo, pois penso que tamén é fundamental que un reflexo é un espello para que se podan ver os nenos máis pequenos. A veces, cando vemos en distancias curtas que alguén que finalmente chega moi lonxe, é moito máis fácil para ese neno ver capaz de que pode conseguir aquel soño que soña, ¿no? Porque si este compañeiro que está aquí ao lado entrena aquí nestas instalacións con todo que temos aquí estas infraestructuras, pois se el pudo, pois eu tamén, non se ve tan longe. Entonces penso que é algo moi prometedor e sobre todo un orgullo de que os canteiranos salgan desde aquí e todo o recorrido que han conseguido. Moi ben, pois moitísimas grazas aos 4. Damoslle aí un aplauso a Rodrigo Corrales, Teresa Portela, Pepe Casal e María Araujo. Graciñas. E aproveitando que estábamos falando do tema dos nenos, dos soños dos nenos e da canteira, pois imos seguir falando de canteira, de como se pasa da bancada ao campo, e neste caso, pois quero que veñan ao escenario Damián Rodríguez e Lara Martínez. Penso que xa os coñecedes de sobra, pero por si acaso presento, Damián é xogador no primeiro equipo e Lara pois é a capitana das Celtas. Aí veñen os dous. Compartiremos micro, verdad? Chega un. Vale, moi ben.
Bueno, pois, aplauso para Lara que ven un pouco aí rezagada. Para o Celta é moi importante ese orgullo de ver como precisamente é o que estábamos dicindo de pequenos podíades soñar con xogar no equipo que ibades ver os fines de semana. Como para vos foi moi rápido, non? Pasaste xa da bancada, sodes moi noviños, estades xa conseguindo ese soño. Como foi esa transición? Bueno, hola a todos os presentes. Pois sí, como ti decías, foi todo moi rápido. Eu empecé no Benxamín B, iso, iba a Balaídos sempre que podía, iba de recoller pelotas incluso. Bueno, foi todo moi rápido, pero sobre todo moi bonito, disfrutando do camiño e hasta aquí, hasta agora, e espero que, bueno, sexan moitos anos máis. Lara, como foi para ti ese cambio, pasar da bancada ao campo? Bueno, creo que ao final é como un soño cumplido. Ao final era así areira fai pouco e agora, pois, cando xogamos en Balaídos ou na Madroa, pois animábamos a nós. Creo que iso, algo indescriptible que non podes sentir se non o vives. Como vedes este proxecto que se está presentando hoxe aquí? Como vedes que van ser os próximos anos e como vos vai influir a vos e a todos nós, vaya? Eu creo que é unha oportunidade única para toda a canteira, para o clube en xeral. Ao final estamos nunha infraestructura increíble, cos mellores profesionais, que menos que aproveitalo. Xustamente a ti, Lara, che quería dicir que seguramente vai abrir moitas oportunidades, en concreto para as celtas, porque moitas veces a Madroa quedábase vos pequena. Sí, a ver, ao final ter un estadio propio pois é algo que nos fai moita ilusión, que oxalá se xa cantou antes, e crear a nosa propia historia nese estadio. Damián, contigo quería falar, hai alguén por aí que di que hai que entrenar unhas 10.000 horas para chegar á perfección, e no teu caso creo que pasabas máis horas no coche que podendo estar no campo entrenando. Como é eso? A ver. Sí, bueno, é verdad que facía moitas horas, moitos kilómetros no coche, cos meus pais, eu no coche. E, bueno, ahora penso que con isto que se vai facer vai ser un paso moi grande. Sí que é verdad que, bueno, disfrutamos moito da Madroa, é increíble a Madroa, sempre vai estar aí. Pero, bueno, penso que isto é un paso moi grande que temos que aproveitar todos porque aquí é o mellor espacio para crecer como persoas, como futbolistas ou deportistas. No teu caso, non sei que tería sido do teu mundo laboral se non chegases a ser xogador profesional. Quizáis te ibas por algunha das disciplinas que poden englobar o deporte. Entón, supoño que este proxecto que vai facer sinerxia e facer ese ecosistema global de deporte que xente como a ti completaríalle totalmente a formación persoal e profesional. Sí, bueno, a min gustaríame estar relacionado sempre co mundo do deporte. Bueno, penso que aquí como futbolista non cabe dúbida, pero tamén como deportista ou estar relacionado co mundo do deporte, penso que tamén é o escenario perfecto. Lara, no caso das celtas, creo que sodes varias as que, nas celtas compaxinan, digamos, ese adestramento con outras formacións que poden, como comentamos, que poden ser disciplinas paralelas ao deporte. Así que, en calquera caso, como vimos dicindo, que isto vai ser un pulo para as celtas tamén. Sí, ao final é unha oportunidade única, ao final vas ter tanto estudos como o deporte nun mesmo espazo centralizado e ao final aforras moito tempo e o podes aproveitar moito mellor. E xa para rematar, teño vos que preguntar a ambos, si tanto para o Celta como para as celtas, vai este proxecto repercutir para ben, evidentemente, no terreo de xogo, nos resultados? Esperemos que sí, estamos seguros de que sí, xa o demostraremos. Sí, penso que sí, desde que se empezou a crear isto, penso que as cousas foron a mellor e, nós todos, o Celta, as celtas, intentaremos que todo siga indo ben e a mellor. Moi ben, pois oxalá sexa así, seguramente, non temos dúbida de que co que se está empezando a mostrar vai ir todo xeneal, así que os nosos mellores desexos. Moitas grazas por estar hoxe aquí, Damián e Lara.
Pois, para continuar, e para palpar un pouquiño millor en que vai consistir todo este proxecto, van subir 3 persoas que, bueno, son as que estiveron detrás de todo el, así que voulle pedir a Marco Garcés, a Claudio Giraldez e a Carlos Cao, por favor, que suban. E así, pois, poderemos coñecer un pouquiño mellor este proxecto do que estamos falando, que quizáis pode parecer moi abstracto, pero agora xa vamos sair de dúbidas. Reparto micrófonos. Voulle dar primeiro a Carlos. Sí. E despois, pois, como vos vexades. Collede por aí. Bueno, Carlos Cao, tú eres o das infraestructuras. Así que tú eres o que nos ten que explicar aquí todo este proxecto. E antes de nada, teñoche que preguntar que consideras que é máis difícil? O que se fixo ata agora ou o que se vai comezar a construir a partir de agora? Bueno, quizá como técnico o como aparte que me corresponde na parte de infraestructuras, debería decir que o que queda é o complicado, non? Pero creo que sin dúbida o máis complexo é que ese soño que tanto se fala no día de hoxe se fixera nunha idea que Carlos Mouriño tivo presente e que logo esa idea fora conformada para chegar ao mix de usos que hoxe temos. E sobre todo que fósemos capaces de aportar ao deporte galego, á industria galega, algo dende o crecemento do propio Celta na súa canteira e demais. E todo isto facelo posible nun solo ámbito. Entón, penso que o traballo difícil está feito, queda moitísimo traballo, pero un traballo de construir. Poderías nos ilustrar un pouquiño, paso a paso, de cales van ser eses próximos pasos que se van a facer, a construcción e demais. Creo que vamos poder ver aí. Si nos vas tú contando que eres o que sabe. Yo con un vídeo, sí. Moi ben, pois vamos alá. Vale, pois pomos o vídeo. Vale, vamos a facer unha especie de vuelo saindo de onde estamos actualmente do campo número 1. Jica, se podes parar aí. Ya va. Quedamos sin música. Vale, quero parar aí a imaxe porque así vos vades a situar perfectamente onde estades actualmente, vale? Estamos situados no campo 1, esta foi a primeira fase, a miñas costas está o campo doble que utiliza o fútbol, o primeiro equipo, este o campo que utiliza de adestramento o Fortuna. O complexo que se fixo na primeira fase corresponde a todo o fútbol profesional. É xusto onde está o vial, que a carretera por la que accededes todos neste momento vai desaparecer, convertese nun camiño interno de circulación para todo o ámbito, e o primeiro edificio que vamos a abordar é o que vedes aí de frente, paralelo ao vial que temos. Que vai a ter ese edificio? Dúas plantas dedicadas á formación, onde vamos a dar especialidades dedicadas a formación profesional, grados universitarios, tanto do mundo do deporte como do mundo sanitario. Xusto na parte de abaixo deste edificio singular, que fai como unha especie de chave, hai como unha especie de platillo, ese edificio onde vai albergarse unha peza que é transversal a todos os usos que aparecen dentro do ámbito de Celta 360 e que é o Centro de Innovación, vale? Como se falou en diferentes momentos do acto, é importantísimo o desenrolo polo ecosistema no que estamos inmersos, con diferentes centros tecnolóxicos, a universidade e co centro de formación que vamos a ter aquí para desenrolar e apostar pola innovación no mundo do deporte. Non no mundo do deporte, non no mundo do fútbol, sino no mundo do deporte en xeral. Xa na outra esquina, xa culminando o proxecto deste edificio, vai un centro médico de alto rendimento onde, unido a todo o resto das instalacións, poderase, pois antes falaba Rodrigo da importancia que teñen os fisios e o corpo técnico para as súas dolencias, pois calquera deportista de élite ou non élite vai poder tratarse aquí das más dos mellores especialistas. Vale, seguimos co vídeo. Paramos aí, Ica. Que ben queda isto.
Esta primeira peza que, cortou na parada, que está máis preto de nós, é unha peza que vai xusto onde está o viveiro, e antes de que se traslade a actividade do viveiro, despois estará un hotel de 100 camas, e que foi unha peza clave para ser clasificado dentro da FIFA como subsede do Mundial 2030. É dicir, un mes antes do acontecemento do Mundial, sexan cales sexan as sedes en España, aquí vai haber unha, dúas ou tres seleccións hospedadas, traballando como centro de alto rendimiento nestas instalacións e ubicaránse neste hotel. Este hotel, para o primeiro equipo, é fundamental porque hoxe ten as súas estadías antes de comenzar os partidos no Estadio de Balaídos, pois ten que estar noutro hotel, ben acomodado, porque é un bo hotel, pero aquí ten a comodidade de estar dentro do seu ámbito e facer adestramentos e poder, cando se chegue tarde incluso, poder estar aquí. O que vades a ver agora na parte dereita, esos edificios que aparecen á man dereita, ese primeiro edificio máis baixo é un colexio internacional que vai a permitir facer os programas de Academia Internacional. É dicir, este é o punto que nos vai a permitir traer dende calquera lugar do mundo diferentes estudiantes que poidan vir aquí, formarse e ademais coñecer de primeira man ou formarse na nosa metodoloxía e ca nosa denominación de orixe. Xusto os edificios que están totalmente pegados ao edificio do Colexio Internacional é a residencia. Esta é unha peza clave, 400 camas, a disposición que vai a permitir crecer nas labores de scouting. Marco vai a fichar moito mellor, vai a traer moitísima máis xente de todos os sitios, e ademais albergar a estas persoas, estos nenos e nenas que van a poder vir de calquera sitio do mundo para estar aquí, en Mos. Seguimos. Paramos aí, Ica. Vale. O que vemos agora xusto de fronte, en paralelo ao primeiro edificio, é o edificio que lle chamamos o edificio Celta, porque na súa base, na súa parte máis baixa, o que vai a albergar son todas as instalacións necesarias para que nenos e nenas a partir dos 14-15 anos, que dan o salto dende Madroa para aquí, completen a súa formación, estén máis preto do primeiro equipo e do fútbol profesional. Cada vez aceleramos máis os procesos e cada vez son máis os xogadores que xovenes chegan e van aquí a ter a súa posibilidade de convivir xa co fútbol profesional. Na parte alta son todos os servicios de hostelería para dar servicio a todo o ámbito, e tamén as oficinas do club que viránse para aquí. E vamos a repasar xa instalaciones máis deportivas, máis fútbol, os 4 campos de tecnificación de fútbol, onde se van a desenrolar toda a actividade do fútbol base e das academies, e vamos a terminar xa co mini estadio, que, como decía antes Lara, van a ter por fin un estadio delas, tamén do Fortuna, para poder xogar e competir. Seguimos? Eso es todo. Espera, queda comigo, porque antes de rematar contigo, eu,
No meu caso, cando vamos por aí gravar ca tele, a mí sempre me dicen, isto cando sale? Entón a ti teño que preguntar, isto cando vais dar? Eso me dice a presidenta todos os días, para cando? Claro. Bueno, pois despois de 8 anos de moitísimo traballo, de un apoio incondicional pola parte da Xunta de Galicia que deunos todas as facilidades para que isto andivese, con informes de todos os institucións que poidan informar aquí, pois por fin xa aprobamos o proxecto de interese autonómico e xa podemos arrancar. Entón, semana que ven, próximas 2 semanas, arrancamos o movimento de Terra Xeral, estamos con últimos traballos de arqueoloxía e bueno, aí arrancamos. Plazo total sobre 36 meses máis ou menos, pero en 2 anos xa teremos o primeiro edificio e probablemente o mini estadio en funcionamento. Pois en 2 anos volvémonos ver aquí, se queres. Inaugurando. Moi ben. Bueno, pois pasamos agora vou contigo, Marco, e xa que coñecimos un pouquiño máis a fondo esas infraestructuras, quero che preguntar cuáles poden ser, entre todo o que vimos, que pode ser o máis importante para a nosa canteira. Ya, bueno, para mí, primero que nada, es muy emocionante estar en este inicio de este gran proyecto. Hace recordar los inicios propios, ¿no? Cuando uno era todo sueños, todo ilusiones, pero la realidad es que los sueños, si no tienen un plan, son solo eso, son quimeras, son fantasías propias de ilusos. Si tienes un plan, pero no tienes un sueño, entonces eres utilitario, mercachife, solamente estás vendiendo. Pero cuando el sueño tiene un plan, entonces es un fuego incombustible. Ahí es donde te conviertes en invencible, donde te conviertes en inderrotable. Es lo que te levanta a las 6 de la mañana para salir a trabajar, para salir a empujar por más. Y yo creo que eso es lo más relevante de este lugar. Este lugar es un lugar propicio para que los niños puedan tener un plan para sus sueños. Un lugar donde aterrizar sus sueños, donde conseguir lo que desean, donde lograrlo. Es verdad que nosotros hablamos mucho de eso, de que nuestros jugadores pasan de la grada al campo. Empezaron soñando y ahora hacen soñar. Ese camino que pasa por Afutesa creo que es lo más relevante que tiene este lugar, un lugar donde cumplir tus sueños. Como vimos falando un poquinho durante todo este evento, digamos que Celta 360 non só pon o foco en chegar a conseguir os mellores xogadores no Celta, senón en todo o que pode rodear, non? Todos os profesionais que se poden formar aquí e que pode conseguir, pois eso, fortalecer ese equipo, non? É toda a forma de traballar. Claro, porque al final se juega como se es. Entonces, enseñar a jugar es un poquito enseñar a ser. Ayudarlos a los muchachitos a que puedan explorar toda su personalidad y encuentren más caminos para llegar hasta la primera división. No es el único llegar como jugador, también se puede llegar como analista, como entrenador, como preparador físico, como fisioterapeuta. Hay muchos caminos y esto te abre otras posibilidades. Creo que eso es muy relevante también del lugar. Moi ben. Claudio, vou contigo. Eu teño que fazer esta pregunta. Celta 360 vai axudar a gañar partidos? ¿Esta temporada ya? Bueno, creo que no voy a estar tan poético como Marco. Bueno, creo que los partidos se ganan por muchos factores. Cuantos más controles, cuantas más herramientas tengas, más sencillo será ganarlos o más factible será ganarlos. Evidentemente, los principales valedores de la victoria son los jugadores, que son los que salen ahí en el terreno de juego, y cuantas mejores instalaciones tengamos para cuidar a nuestros jugadores, para formar a nuestros jugadores, cuanto más reclamos sean nuestras instalaciones para el resto del planeta del fútbol, pues más fácil será tener buenos jugadores y por lo tanto más sencillo será ganar. Explícame un pouquiño iso que comentábamos da investigación, de todo o que rodea e que vai máis alá do adestramento propiamente dito, pois investigación, prevención de lesións, como vai ser todo isto? Bueno, creo que hoy en día es fundamental estar a la vanguardia en temas tan importantes como la preparación física, la recuperación de esfuerzos, la prevención de lesiones y tener pues buenos medios, buenas herramientas, buenos profesionales y seguir trabajando día a día en innovar en este aspecto pues nos va a hacer estar más cerca de poder competir contra los grandes y sobre todo pues tener mucho más tiempo disponibles a nuestros jugadores y cada vez mejor preparados para poder ser mejores jugadores y por lo tanto mejor equipo y por lo tanto mejor club.
E supoño que pois tamén será moi relevante para vos contar no equipo con xente formada na casa. Xente, como digo, que fai esa sinerxia máis alá dos xogadores profesionais, pois eso, no equipo de investigación e demais. Xente que se forme aquí que vai acompañar ao Celta, digamos. Sí, creo que tenemos muy buenas condiciones en todos los aspectos, no solo en cuanto a lo futbolístico, sino en cuanto también a lo formativo. Y tenemos muy buenos profesionales a nuestro alrededor y cuanto mejores sean esos profesionales que forman a los que vienen detrás, más sencillo va a ser tener cada vez un nivel mayor en los cuerpos técnicos, en las universidades, en los colegios que podamos tener aquí, y creo que eso a la larga pues va a mejorar el nivel de todo lo que engloba al Celta, al deporte gallego, y va a ser una referencia en el ámbito nacional tamén, internacional. Moi ben, pois estas son as bases do futuro do Celta, pero antes de rematar con vos vou volver ao pasado e vou vos preguntar aos tres que si credes que estaría orgulloso o hándicap de todo isto que estamos presentando aquí. Claro, creo que esto pondría orgulloso a cualquier persona que lo vea, a cualquier persona que lo haya, que quiera apoyar al deporte en Vigo. Creo que esto es algo y en Galicia en general, creo que es algo que te puede llenar de orgullo. Moi ben, pois moitas grazas por isto que soñastes e que estades facendo realidade. Así que fortísimo aplauso para Marco Garcés, Claudio Giraldez e Carlos Cao. Si non marchades cos micrófonos, mellor. Graciñas. Aí por aquí. Bueno, pois vou chamar agora ao escenario a alcaldesa de Mos, a Nidia Arévalo, por favor que nos acompañe. Aplauso para ela. Moi boa tarde, casi noite xa, a todos e a todas. Benvidos a Mos, os que non sodes de Mos, esta é a vosa casa. Benvidos a Fouteza. Querido presidente, querido Alfonso Rueda, gracias por estar hoxe aquí. Querido Carlos Mouriño, gracias por permitirme participar por terceira vez de un acto en estas instalacións con tanta relevancia como de hoxe. Querida Mariam, moitísimas gracias tamén a ti, e quero saudar tamén o presidente do Parlamento de Galicia, o presidente da Deputación de Pontevedra, os conselleiros de Cultura, de Comercio e máis de Educación, Román, José López e José González, e tamén a Lete, o responsable de Deportes. E como non me quero esquecer de ninguén, pois dou por saudados a tantas persoas da Xunta de Galicia, da Deputación de Pontevedra, dos concellos metropolitanos, que hoxe estades aquí, voceiros, alcaldesas e alcaldes, que vos dades cita. Aquí tamén está o texido asociativo, aquí tamén están asociacións de outros concellos sin ser o que é o lugar de Mos, aquí están os directivos de antes, de hoxe, do Celta, a delegada da Xunta de Galicia, e estamos todos os que queremos a este equipo, verdad? E tamén estamos os que queremos a Mos. E eu quería decirlle tamén a son de seu que están na súa casa, que é un placer tervos. Anxo Pintos, sabedes unha cousa, eu aprendín a bailar galego con seu pai. Unha aperta para Suso. E a todos vos, que aquí tamén hai mosenses tocando, músicos de primeira, gracias e un placer tervos con nós. Bueno, pois, intentando ser breve, pero vos podedes imaginar o que sinto en este momento. Bueno, pois eu vos digo dúas palabras que definen en este momento a miña persoa. Me sinto satisfeita e me sinto orgullosa. Quizás vos podería decir que este vai a ser un dos actos máis importantes da miña vida como alcaldesa de Mos. E vos vou a decir por qué. Pois porque chegar hasta aquí supuxo moitísimo esforzo, moitísimo traballo e moitísima convicción, e chegamos. E hoxe podedes ver todos cal é o resultado que explicaron en esta pantalla, o resultado que vades a ver a partir de hoxe, o resultado que ven dicindo hoxe que Mos é un concello activo,
Que Mos é un concello moderno, que Mos é un concello con futuro e que Mos é un dos concellos máis importantes da área metropolitana. Recordo aquel día do mes de xullo do ano 17, querido Carlos. Non o vou olvidar nunca e o vou a recordar sempre. Primeiro recordo cando o alcalde Justo Ballesta, que está tamén por aquí, que yo agradezo, me viu a visitar un día e me dixo que aquí podía haber posibilidades para o Celta. E eu non dubidei en ir á Plaza de España e en falar contigo, en falar con Carlos Mouriño e facerlle unha proposta persoal e política, unha proposta valente. Unha proposta valente e eu sabía que íbamos a ter moitas dificultades, que non era fácil, pero antepuxen por diante a todo, a Mos, por diante dos meus intereses persoais, políticos. Dixen ese día, cando me dirixín a verte, dixen Mos primeiro, sabendo que iba a haber moitas dificultades. Querido Carlos, a resposta foi rápida, foi positiva, me escoitaches, te comprometeches e aquí estamos. Aquí estamos, querido Carlos, ti máis eu, véndote aquí enfrente, pensando en estos últimos 8 anos, pensando en todo o que vivimos, pensando nos momentos difíciles, pensando nos momentos de pensar en abandonar, pero tamén nos grandes fitos como foi pois esa primeira xuntanza, donde estaba a Xunta de Galicia, donde estaba Mos, donde estaba Vigo, donde estaban as comunidades de montes, a veciñanza, sentándonos todos en torno a que o Celta había que darlle unha casa máis grande, sin imaginarnos a onde íbamos a chegar, porque este proxecto pois foi crecendo co tempo, foi madurando e é verdadeiramente unha auténtica maravilla e que está en Mos. Podo acordarme desa primeira pedra que debe estar soterrada en ese primeiro edificio, pero sobre todo me acordo de a medida que iban avanzando as obras e como podíamos ver que se inauguraba esta primeira parte. Así que, querido Carlos, hoxe teño que darche as gracias no nome de Mos. As gracias por confiar, as gracias por resistir, as gracias por creer en esta terra maravillosa que acolle o Celta, que é Mos. E tamén a ti, Marián. Marián, eres unha valiente. E, ademais, pois, fixeches moi ben este último tramo, esta transición para poder chegar todos a un acordo. E eu quero felicitarte aquí públicamente polo ben que o fixeches. Quero darche as gracias por continuar o traballo que iniciou Carlos e as gracias por darlle este pulo final a este proxecto. Teño que tamén en este momento de agradecementos pois nomear precisamente a Alfonso Rueda. Alfonso hoxe está aquí como presidente da Xunta de Galicia, pero Alfonso estivo sempre, desde o minuto 1, cando era vicepresidente e cando se lle encomendou traballar xunto con Carlos e xunto conmigo para darlle luz a este gran proxecto. Por eso, Alfonso, non me vou esquecer nunca de esa primeira pedra que tú viñeches a poñer, da cantidade de horas entregadas a esta causa, da cantidade de esforzo, da cantidade de reunións que fixemos, donde daba igual a hora, o día, o lugar e a cantidade de persoas técnicas da Xunta de Galicia que tiñan que estar traballando. E por eso aquí tamén a ti públicamente che dou as gracias, porque sempre creeches en Mos, sempre creeches en este proxecto e tamén creeches en min. E tamén lle quero dar as gracias a unha persona que tiña que estar aquí e por axenda non está, que é o presidente Feijóo. O presidente Feijóo que estivo na inauguración desta primeira fase e que empurrou desde o primeiro momento porque creía en Mos, porque creía que este é un territorio de futuro. E sí, somos un territorio de oportunidades. Eu tiven os mellores aliados, que foron os meus veciños, pero tamén tiven os mellores aliados que foi o presidente Rueda e o presidente Feijóo, que me axudaron a nos últimos anos transformar un territorio de paso en un territorio de oportunidades. Aquí hai unha economía, unha industria tremenda, somos o cuarto máis importante de Pontevedra. Aquí se xera riqueza, aquí se xera emprego e ahora tamén se construen vivendas. Somos un concello na vanguarda e por eso eu tamén aquí me quería acordar do presidente Feijóo. Todos sabedes que son moi insistente e moi intensa
E teño a sorte de poder decirvos que estes últimos 3 días falei con el en persona, por teléfono, e fixo todo o posible para poder estar, pero non foi fácil. El vos envía unha forte aperta, por suposto, pero tamén lle gustaría tanto estar que seguro que en algún momento estará. E eu, pois vou a decir o que penso e o que me gustaría. E o que me gustaría é que dentro de 2 anos, cando rematemos todo isto, o presidente Feijóo veña a inaugurar estas instalacións como presidente do Goberno de España. Queridos todos, remato dando as gracias aos meus compañeiros de goberno, os de hoxe, os de onte e os de antonte. Os meus fieis compañeiros que traballan arreo para dar conta do recado todos os días conmigo. A Comunidade de Montes de Pereiras, por ter esa visión desde o minuto 1 estratégica, e as comunidades de augas. E, por suposto, pois a membros da corporación que non son do meu partido, que están aquí, e quixeron sumarse tamén a esta idea, a este gran proxecto, a poñer mos por riba de todo. E quero tamén facer unha mención especial ás persoas que tiveron moito que ver co desenvolvemento deste proxecto. Por suposto, a Carlos Cao, que lle din un abrazo tan grande o día que nos dixeron que xa o Pía era unha realidade, que ese abrazo cho envío desde aquí, querido Carlos, e vos pido un forte aplauso para él, porque é a alma de todo este traballo, de todo este esforzo, de esta cantidade de horas, coordinando a Xunta de Galicia, o resto da administracións e o Celta. E, por suposto, os meus compañeiros do Concello, o arquitecto municipal, Ramón Vega, fundamental en todo isto, que está aquí tamén, e, por suposto, o xurídico, a Víctor. E, bueno, eu quería agradecerlle a todo o equipo da Xunta de Galicia, os técnicos, os políticos, a todos, porque foi unha entrega total e absoluta, pero permitídeme en unha persona, vou a nomealos a todos nunha persona que se entregou desde o minuto 1 e aí estivo en estes 8 anos, que tamén está aquí hoxe e lle quero dar as gracias e a nombro a ela e detrás dela hai moitas persoas que o saben, Encarna Rivas, moitísimas gracias. Xavier Rivas, que tamén estás por aí, moitísimas gracias. Adolfo Azcárate. Entre todos o conseguimos, así que o recoñecemento máis grande que quero facer para rematar é a miña xente, os meus veciños e as miñas veciñas que confiaron en min 2 veces en todo este recorrido, que me refrendaron nas urnas e me refrendaron con valentía para que continuase. Me dixeron, sí, adiante, mos quere este proxecto. Superamos ataques, traicións, trampas, manipulacións, por qué? Porque defendíamos o ben común de Mos, de Vigo, de Galicia, porque non somos Vigo tamén, é que Mos é parte de Vigo, e Vigo é parte de Mos, e todos somos os 14 concellos metropolitanos o Gran Vigo, e sempre actuamos pensando en Mos, en Galicia, con honestidade e con firmeza. Queridos amigos, queridos todos, querido Carlos, querida Marián, bueno, pois eu me vou en este momento de aquí moi contenta, moi satisfeita de deixar esta primeira pedra que será un legado para os nosos fillos, para os nosos netos. Isto é maravilloso, o poder ver como despois de 8 anos, pois Mos fixo posible o que parecía imposible, a Xunta quixo, o Celta quixo e Mos o fixo. Así que, con toda a emoción do mundo, con toda a satisfacción do mundo, con todo o orgullo do mundo, vos digo, somos Celta, somos Mos. Ala, Celta, viva Mos! Moitas gracias. Pois ese aplauso... Hola, hola. Ai, ahora. Ese aplauso para Nidia Arévalo. Voulle pedir agora que suba ao escenario a presidenta do Celta de Vigo, Marián Mouriño, por favor. Aplauso tamén para ela. Bueno, buenas tardes a todos y a todas. Gracias por acompañarnos en un día tan importante para el Celta y para el deporte gallego. Hoy es uno de esos días que se quedan grabados para siempre en la historia de un club y también en el corazón de quien tanto lo amamos. Hoy iniciamos esta segunda fase de Celta 360 y lo hacemos con una mezcla de emoción, de ilusión y de mucho orgullo.
Porque si miramos atrás a nuestros orígenes, no puedo evitar pensar en aquellos locos, como vimos antes, con hándicap, que contra viento y marea, en 1923 unieron fuerzas para fundar un club que representara con orgullo a toda Galicia. Nacía el Celta, con la determinación de ser algo más que un equipo de fútbol, de convertirse en un símbolo, en un referente. Y si sigo mirando atrás, hace aproximadamente 20 años, nuestro presidente honorífico, Carlos Mouriño, llegó al Celta con la visión de basarlo en un proyecto de cantera, que necesitaba crecer en patrimonio y en infraestructuras. Fue años después cuando encontró en Mos, de la mano de Nidia, un lugar donde hacer crecer este proyecto. Gracias, Nidia, por abrirnos las puertas, por acompañarnos, por ayudarnos con determinación a que hoy estemos aquí honrando este legado, con un proyecto que representa ese equilibrio entre nuestras raíces y nuestras aspiraciones. Un lugar donde el pasado, el presente y el futuro se dan de la mano construyendo un club cada vez más grande, con unas instalaciones pioneras, punteras y adaptadas a las necesidades de nuestro proyecto. En este sentido, también tengo que agradecer la confianza de Alberto Núñez Feijóo y la apuesta decidida del presidente de la Xunta, Alfonso Rueda, que entendieron que este era un proyecto que no solo transformaría al Celta, sino que convertiría al deporte gallego en una industria estratégica para la comunidad. Agradecer también a la Consellería de Medio Ambiente, Ángeles, Urbanismo, Encarna, Cultura, José, Educación, Román, por supuesto, Deporte, Conlete, Ministerio de Fomento y Aviación, Ana, Confederación, Diputación de Pontevedra, Luis, Xunta, bajo la coordinación de Emilio, Concello de Porriño, Captaciones de Agua Privadas, Pereiras, Tameiga, Concello de Vigo, todas las dependencias, excepto Costas, tuvieron que emitir informes para que este proyecto hoy sea una realidad. Quiero hacer una mención especial a la comunidad de Montes de Pereiras por apoyar, confiar y permitir que esta primera fase del proyecto, donde entrenan el primer equipo y el equipo Fortuna, se ejecutasen y hoy sean una de las ciudades deportivas referentes en el fútbol español. A la comunidad de Montes de Tameiga, gracias por escucharnos. Gracias por llegar a un acuerdo para buscar un proyecto que respetase a todas las partes. Desde aquí les reitero mi compromiso por seguir en una línea de colaboración y conseguir que tanto los vecinos de Mos como las dos comunidades estén orgullosos de tenernos en casa. Celta 360 siempre será un proyecto muy especial para mí, ya que fue mi regreso al Celta. Entré con la clara visión de la magnitud que representaba este proyecto para el club y para el deporte gallego, y con la responsabilidad del legado que me tocaría presidir. Gracias, Presi, por la confianza, y gracias, Carlos Cao, por acompañarme y por las horas infinitas que hemos dedicado a darle forma a ese sueño y visión que heredamos. En el Celta que presido, junto a mi Consejo de Administración, un equipo increíble de directivos y personas, tenemos la responsabilidad de poner los cimientos de los próximos 100 años del club. Estamos ilusionados y preparados para afrontar lo que Celta 360 representa para las 3 Cs. Celta 360 reforzará esa conexión con la comunidad, porque ahora sí, con esta segunda fase, será un lugar abierto para todos, celtistas y no celtistas. Aprovecho para saludar y agradecer a los que estáis hoy aquí representando al celtismo y a los que no pudisteis venir, pero que estáis siempre acompañándonos. Estamos convencidos que aumentará nuestra competitividad deportiva. Ya lo escuchasteis de la mano de Damián, de Lara, de Claudio, de Marco. Trabajamos también para que sea una pieza clave que mejore nuestra consistencia económica. Aquí me gustaría mencionar a CBRE, empresa que nos ha acompañado desde el principio y nos ha ayudado a conseguir operadores como Los Sauces, Smart Rental, Grupo Metrodora, Telefónica, que entre otros son hoy nuestros compañeros de viaje. Papá, Ricardo, Pedro, Primitivo, Fernando, Carmen, María José,
Cuando empezasteis a soñar, el lugar donde construiríamos los próximos años del club, os llamaron románticos, os llamaron visionarios, idealistas, locos. Agora chámanos tolos. Dentro dunos anos pareceralles pouco. Sempre Celta, moitas grazas. Pois moitas grazas, Marián Mouriño, por estas palabras e finalmente cedo a palabra ao presidente da Xunta de Galicia, Alfonso Rueda, por favor, que veña para o escenario. Moi boas tardes, presidenta do Celta, conselleiros, presidente do Parlamento, presidente da Diputación e tanta xente que hai hoxe aquí. Eu non vou a repetir cousas que pensaba decir e a maioría xa mas pisou Nidia, por lo tanto, eso xa mo teño que aforrar. Non vou a repetir o que significa o que a partir de agora empeza, porque creo que hai xente que o sabe moito mellor que a min. Eu, se me permitides, vou a contar unha pequena historia, cunha introdución. A introdución é dicir que isto é unha aventura para todo o mundo, incluído para a Xunta de Galicia. Este é o primeiro proxecto de interés autonómico de carácter deportivo que se declara na historia da Xunta de Galicia. Por lo tanto, vamos xuntos no mesmo barco, con todo o que eso supón de aposta. É dicir que un proxecto de interés autonómico quere decir que toda Galicia vai embarcada aquí. Aquí hai moita xente da Xunta que do Dépor e traballou como se fora do Celta para que isto saíra adiante. Eso hai que decilo. E non foi nada sin selo, é certo. Decía que quería contar unha historia, e a historia que tampouco hai que botarse moitos anos atrás, empeza cando un día Carlos Mouriño, aí me ven a ver, con José González, actual conselleiro de Emprego, me di que temos que falar, te acordarás, Carlos, quedábamos en sitios máis ou menos discretos, ao principio, e me di que ten este sono, que ahora estamos aquí na primeira fase, pero naquele momento parecía casi imposible. E probablemente sería moito máis cómodo non terse metido en isto. Hai equipos de primeira división, equipos moi potentes, con moitos anos de historia, que non teñen o que hai aquí e, sobre todo, o que vai a ver. Pero o presidente do Celta naquele momento quería telo. E sabía todas as dificultades e cando me traslada todo isto, eu nese momento era vicepresidente, tamén me din conta da trascendencia que tiña, do lío en que nos podíamos meter, pero que tamén con ese empuse, esa decisión e esa ilusión podía merecer a pena. E a partir de aí é certo que hubo que facer moitísimas cousas, poñer de acordo un montón de xente. Aquí xa se dixeron moitos nomes e moitos agradecementos. Eu, se me permitides, e sempre cando dis nomes é un pouco insusto porque deixas a moita xente que tamén traballou desde o anonimato, que como mellor se traballa moitas veces, traballou moi intensamente, pero se me permitides decir 3 nomes, eu nomearía polo Celta, efectivamente, a Carlos, que traballou cunha enorme intensidade, con enorme rigurosidade. Gracias, Carlos, por representar a un gran equipo e a moitísima xente que está detrás túa, fixeche o posible. A Emilio de la Iglesia, que eu creo que é do Dépor, que está aí atrás, que pola Xunta tamén traballou enormemente porque que neste proxecto, e despois aquí había un elemento fundamental, que isto, ao final, está en Mos. E calquer cousa que está en Mos, por moi difícil que pareza, ao final acaba saindo. E, por lo tanto, a alcaldesa tuvo unha parte moi importante que ver aquí, pero sobre todo Carlos e a directiva naquel momento que empezou a tirar para adiante. E con todas as dificultades, o equipo está en un momento maravilloso ahora que nos fai sentir a todos os celtistas orgullosos. Hubo momentos máis difíciles, pero él seguía adiante porque creía nesto e tuvo desenganos e probablemente tería outros plans iniciais, pero cando veu que había que ir a por isto, foi. E o primeiro que lle preguntei a Marián, cando colleu a presidencia, se acordará perfectamente, era o anterior presidente
tiña unha ilusión, un proxecto no que a Xunta se está xogando moito tamén. E eu só quero saber, Marián, se ti sigues coa mesma idea, porque queda moito por facer todavía. Isto foi hai un tempo para chegar ao día no que estamos. Marián, sin ninguna dúda, me dixo sí. Como mínimo, e isto mellor non o sabes ti, Carlos, pero non tuvo que consultarte. Sí, era a ilusión do meu pai, do anterior presidente, e a miña ilusión, porque este é o futuro do Celta, como acaba de decir ela, para os próximos 100 anos. E non só o futuro do Celta, o futuro do deporte en Galicia. Porque isto trascende o fútbol que move todo, move tantísimas cousas, crea tantas ilusións, consigue cousas que parecen imposibles, non é máis que o principio e probablemente a visión máis clara de tantos deportistas, algúns falaron aquí, que non son futbolistas, pero que tamén nos fan sentir momentos increíbles. E aquí se van a facer moitísimas cousas que van a ser pioneiras, por suposto, en Galicia, por eso esta Xunta, pero en España e probablemente fora de España tamén. E todo o que ten que ver co deporte de alto nivel, coa medicina, co turismo tamén, o turismo deportivo, por explotar tantísimas cousas, con todo o que se vai a abrir novas tecnoloxías, vais a facer aquí, e, por lo tanto, nos tiñamos que estar. E agora queda un camiño complicado, isto non é máis que o principio. E seguro que hai outras moitas dificultades, pero simplemente con que siga a mesma ilusión, a mesma forza, e o mesmo empeño das persoas que nos trouxeron hasta aquí, aquí está o éxito asegurado. Por lo tanto, moitísimas gracias a quen o fixo posible, moitísimas gracias e noraboa, Carlos Mouriño, isto foi unha ilusión túa, noraboa, Marián, presidenta, porque ti tiñas que seguirle os seguiches, e noraboa a todos os que queremos o Celta, os que queremos o deporte, os que queremos a Galicia, porque hoxe, efectivamente, un día moi importante. O final dun camiño e o principio de outro que nos dará enormes satisfaccións. Por lo tanto, imos disfrutalo. Moitísimas gracias. Pois grazas, presidente, por esas palabras. E imos rematar este acto tal e como comezamos, con música, con son de seu. Pero antes, como prometimos ao principio tamén, dixemos que estaba entre o público de Freds, así que vou no convidar a que suba tamén ao escenario para compartirnos esa reflexión que puido facer despois de todo o que contamos aquí. Aplauso para o escritor de Freds. Por certo, despois de Freds e despois de Son de Seu, temos un cóctel, vale? E xa disfrutamos todos xuntos. Agora sí, de Freds. Boas tardes a todos. O primeiro, dar as grazas porque para unha persoa tan celtista como eu, un loco do Celta, estar aquí hoxe, a verdade é que é moi emocionante, tan emocionante que levo todo o día moi nervioso. Aquel neno que empezou a escribir na súa habitación, aquel neno que foi por primeira vez a Balaidos cos seus pais a ver un Celta Sporting de Xixón que quedou 0-0, que fai case non, máis de 30 anos, estaría alucinando hoxe, este adulto que son agora, pois tamén, o sea que moitas grazas. Hai días que comezan como calquera outro, pero que acaban quedando para sempre na memoria. Hoxe é un deses días, porque o que aquí vivimos non foi só un evento, foi unha lembranza da nosa historia, un berro de futuro e unha aperta ao presente. Unha tolemia compartida, un soño que hoxe xa camiña. Hoxe vimos a un clube que é moito máis ca fútbol, a xente do mar e da terra, das aldeas e das cidades, todas unidas baixo unha mesma camiseta. Falouse de Manuel de Castro e da súa visión, que soñaba con estadios cheos cando apenas tiña balóns, de celtismo con corazón, de xente como Damián e Lara, que soñaban dende a bancada e agora loitan no campo, de deportistas que soñaron dende o kayak, a pista ou no parqué, pero sempre co Celta no peito. E, sobre todo, vimos esperanza, desa que brilla nos ollos dos que cren cando ninguén máis o fai. E iso é o que queda. Celta 360,
non é só cemento, céspede e proxectores. É escola, saúde, ciencia. É cantar o himno co corazón e non coa voz. É facer equipo coa vida mesma. E por iso, cando vos deitedes esta noite e miredes ao teito en silencio, lembrade esta tarde. Lembrade a Oliveira a 12 anos, a música de Son de Seu, as verbas dos que soñan en alto, os pasos firmes de quen ven detrás. Porque dende hoxe o futuro non se espera, constrúese. E xa está posta a primeira pedra. Grazas por tanto, grazas por crer, a tolemia de hoxe e o orgullo de mañá. Moitas gracias.
Bueno, pois agora sí que sí, ata aquí este acto, grazas son deseo, grazas a todos por vir. Como dixen ao principio, para mí foi un orgullo inmenso poder presentar isto e todos os vos desexos que haxa para este Celta 360. Pedironme aquí que, por favor, veñan as autoridades, bueno, presidenta, presidente, alcaldesa e algúns xogadores que poidan estar por aí do Celta para unha foto de grupo. Si podedes achegarvos e xa vos coloca o fotógrafo. Grazas.